Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Estación Fitopatolóxica do Areiro sinala o importante crecemento que se ten rexistrado nos últimos días nos gromos da viña, tanto na lonxitude dos pampos como na envergadura das follas. Explican que se trata da situación máis generalizada, aínda que matizan que tamén localizaron predios máis atrasados. En canto ao estado fenolóxico do albariño, apuntan que esta semana está de media entre acios visibles e separados. Sobre o mildio, os expertos do Areiro sinalan que a nivel climatolóxico os pasados días 8, 9 e 10 deronse condicións de temperatura máxima e humidade relativa típicas do verán, alrededor de 30 graus as máximas e por debaixo do 60% a media de humidade. Os 2 días seguintes, a borrasca Olivier trouxo consigo un novo episodio de precipitacións, co que a humidade relativa se elevou ata 30 puntos porcentuais fronte a de días anteriores, pero que tamén veu acompañada dunha suba das temperaturas mínimas, ata valores mesmo por riba de 15 graus debido ao aire cálido do sur. Tras Olivier chegou a fronte fría asociada a unha borrasca atlántica que estamos a ter e que está a deixar temperaturas máximas por baixo dos 20 graus e mínimas de alrededor de 7. En canto aos esporanxios recollidos no captador que a Estación do Areiro ten na comarca do Salnés sinalan que a súa cifra total se incrementou sensiblemente, destacando os 92 contabilizados o día 11, coincidindo co incremento da humidade relativa e con temperaturas mínimas altas pola chegada dende o sur da borrasca Olivier. Malia estas cifras e as predicións de algúns modelos matemáticos que xa indican que finalizou o período de incubación da primeira infección primaria, dende Areiro sinalan que en ningunha das súas parcelas de seguimento ou nas que observan nos seus percorridos atoparon a primeira mancha de aceite. Tampouco teñen coñecemento de que aparecera xa noutros viñedos. Con todo, matizan a curto prazo e de esperar que apareza a mancha, aínda que este período pode alargarse polas baixas temperaturas. Precisamente, en canto a meteoroloxía e segundo a totalidade de previsións a medio prazo, anunciase a continuidade dos chubascos, aínda que tamén das temperaturas inferiores ao normal, ata polo menos finais da semana próxima. A pesares desta situación, recomendan que a vixilancia sexa alta e moi alta, se están agardando a intervir a cando apareza a primeira mancha, sobre todo nos puntos das parcelas nos que o mildio causa maiores problemas habitualmente.
A Xunta de Galicia vai poñer en marcha unha nova liña de préstamos de circulante de ata 1 millón de euros ampliable e con 4 anos de carencia, o dobre que o habitual, para mitigar o impacto que poidan ter a nova política arancelaria de Estados Unidos nas empresas galegas. Unha primeira liña de préstamos ao circulante de empresas, é unha liña que entra dentro dos 50 millóns que ahora mesmo temos de préstamos para empresas, que é ampliable absolutamente, pero que ten unhas condicións moi específicas para este suposto ou esta problemática do impacto arancelario. En concreto, son préstamos ata 1 millón de euros e cunha carencia de 4 anos. A carencia ven un pouco marcada pola temporalidade do mandato Trump e o que pretende é dar ese alivio, digamos, a través de préstamos ao circulante para que as empresas teñan nun primeiro momento reduzan o impacto de primeira magnitude. Así o anunciou a conselleira de Industria e Economía despois do encontro que mantiveron ela e os titulares de Facenda e Administración Pública Miguel Corgos, do Medio Rural María José Gómez e do Mar Alfonso Villares, cos responsables de máis dunha vintena de clústeres, asociacións sectoriais e con consellos reguladores do viño para abordar os efectos da nova política arancelaria de Estados Unidos. Como digo, agora mesmo o que queremos é traballar man a man cos sectores. É moi importante que os sectores en eso quedaron, a parte desta análise primeira, trasladen xa empresa a empresa cales son as empresas máis afectadas e comezar con cada unha delas os apoios que agora mesmo están a dispor. Xunto con isto, Lorenzana tamén anunciou que outra das medidas que se van a adoptar será a creación dunha oficina con servizos especializados dependente da Oficina Económica de Galicia e en contacto coa antena que ten o IGAP en Miami. Acabamos de anunciar en primeiro lugar que comenzaremos cunha oficina especializada, cun servicios especializados, dependendo da Oficina Económica da Comunidade, en contacto coa antena que ten o IGAP en Miami. Ademais, a partir de Semana Santa adiantou, vanse organizar seminarios concretos por cada un dos sectores e empresas máis afectados por esta nova política, para comezar a traballar nas oportunidades que ofrecen as medidas tomadas polo Estado. Recordemos que se pon a disposición das empresas 14.000 millóns de euros en avais, axudas non reembolsables e tamén o Fondo de Internacionalización. Despois de Semana Santa imos comenzar con seminarios concretos por cada un dos sectores e as empresas máis afectadas para empezar a traballar fundamentalmente nas oportunidades que ofrece o Real Decreto Lei aprobado polo Consello de Ministros a semana pasada, que pon a dispor das empresas 14.000 millóns de euros entre avais, axudas non reembolsables e tamén Fondo de Internacionalización. Lorenzana indicou tamén que se vai traballar co tecido produtivo na diversificación de mercados e nas medidas posibles en canto a rebaixa ou recualificación de produtos para reducir o impacto dos aranceis. E na mesma liña considerou importante relanzar a marca Galicia e tamén campañas que potencien a calidade e a excepcionalidade que teñen os produtos galegos. Trasladar, como sempre estou dicindo estes días, mensaxe de prudencia, de que temos que ir traballando cada día coas noticias e as novas cuestións que se van plantexando e que hai que traballar moi man a man cos sectores pensando en que debemos sempre intentar negociar, isto é o que temos trasladado ao Ministerio, hai que intentar negociar e hai que intentar reducir a guerra comercial e non dar por perdida a situación, senón intentar que estes aranceis pouco a pouco se vayan desescalando e, polo tanto, normalizar as relacións comerciais con Estados Unidos. Uns días antes de que a Xunta fixera estes anuncios, BNG e Partido Socialista reclamaban ao Goberno autonómico que tomara medidas de apoio aos sectores afectados. A nova política arancelaria dos Estados Unidos trouxo ata os Salnés os líderes das dúas formacións. Ana Pontón e Xosé Ramón Gómez Besteiro estiveron encambados, participando en cada das súas reunións con representantes do sector adegueiro da zona. Pois está atravesado polas incertezas, non, polos cambios que se están producindo a nivel internacional e, como non, ao BNG preocúpanos como isto pode incidir nun sector que, como digo, é tan importante cando falamos na produción que ten, no emprego que xenera, na riqueza e tamén no cuidado do territorio, que nos parece que é unha cuestión esencial. É un sector marcado sobre todo pola mellora constante durante os últimos anos, cunha maior capacidade máis de exportación, de internacionalización dos nosos viños, pero tamén é un sector que se ve amenazado polas decisións da administración americana e pola ameaza que hai da subida
subida constante dos arancéis que van a afectar, sin lugar a dudas, as exportacións. Esas exportacións que foron medrando durante os últimos anos e que permiten tamén falar hoxe da industria vitivinícola e, sobre todo, do produto do viño cara ao exterior, ganando en calidade, en peso, en producción e en precio, por tanto, tamén en ganancias, non? Pois vense amenazadas. E fronte a eso, evidentemente, hai que reaccionar. Gómez Besteiro estivo antes na adega Martín Kodax. Dende ali reclamou a Xunta que poña en marcha medidas de apoio aos sectores afectados, con axudas complementarias ás que está a habilitar o Estado, dirixidas á digitalización ou á apertura de novos mercados. Apostar pola liña de internacionalización, aumentar con axudas complementarias directas as industrias que se van a ver afectadas por esa amenaza arancelaria e, sobre todo, traballar na apertura de novos mercados dende a posición da Administración, que é a que pode favorecer esas posicións. Aumentar a digitalización das empresas, contribuir á renovación tamén de toda a persoa vinculada fundamentalmente ás industrias agroalimentarias. En definitiva, son medidas que sí se poden adoptar por parte da Xunta de Galicia, pero que teñen que poñerse enriba da mesa como complemento, digo, das que se plantean desde Europa, desde que se plantean tamén do Estado, pero para eso a Xunta o que ten que facer é exercer as súas competencias. Por tanto, as axudas hai que plantealas de forma directa. O líder socialista exixiu ao presidente Alfonso Rueda que lidere a resposta á crise dos aranceis. Non leva propostas, pero sí as propostas de sempre, non? Reclamar máis cartos, pero non traer e poñer enriba da mesa propostas alternativas, por certo, como fan outras comunidades autónomas. Cataluña e Asturias xa puxeron en marcha proxectos complementarios das decisións que vai a tomar a Unión Europea e decisións tamén que vai a tomar o Goberno de España, que acaba de poñer en riba da mesa un plan de choque para favorecer a internacionalización, para efectuar medidas que efectivamente permitan minimizar esa posición de arancéis por parte da Administración americana. Rueda, pois efectivamente, ten que liderar esta situación, ten que liderar con iniciativas industriais, con iniciativas económicas. Máis tarde estivo no parador de Cambados a voceira nacional do BNG, que mantivo un encontro cos representantes das cooperativas vitivinícolas da zona. Ana Pontón reclamou a Xunta que tome medidas de acompañamento pro sector a través do IGAPE, tanto en materia de asesoramento como de financiamento. Concretamente, creemos que sería importante que nesa negociación que se vai a abrir co goberno americano, o sector do viño non teña que pagar ningún tipo de arancel. Creemos tamén que desde a Xunta de Galiza se deben poñer en marcha medidas de acompañamento tanto técnico como financeiro a través do IGAPE que permita pois, que aquelas adegas que podan ter problemas polas variacións do mercado pois, digamos, teñan os recursos necesarios para facerlle frente a esa situación. Entendemos tamén que hai que facer unha promoción intensa dos nosos viños e das nosas DOs no mercado internacional, buscando tamén abrir novos mercados en países emerxentes. Pontón recordou tamén outras das propostas do BNG para o sector vitivinícola, a recuperación dos contratos homologados entre viticultores e adegas, a aprobación dunha lei do viño e o afianzamento do Banco de Terras, entre outras. Desde o Goberno Alternativo do BNG temos propostas concretas para o sector do viño. Propostas como recuperar os contratos homologados que permitan darlle unha maior estabilidade ás relacións entre quen produce e quen está comprando uva e que todo isto redunde nun beneficio colectivo. Medidas como apostar por unha lei do viño que se faga en colaboración co sector. Creemos que tendo 5 DOs e sendo un sector tan importante, Galiza necesita ter unha regulación propia que apoie a un sector productivo relevante para o noso futuro, ou tamén outro tipo de medidas que pois, entendemos que serían positivas neste momento, como afianzar pois, medidas como pode ser o Banco de Terras que permita acceder pois, a unha maior superficie de viñedo e desde logo pois, unha maior promoción da singularidade que teñen os viños galegos, onde eu creo que hai unha identidade moi grande nas nosas denominacións de orixe co territorio, que producimos uns viños moi singulares dunha altísima calidade e que desde logo este é un sector pois, que necesita apoio e tamén un apoio a toda esa vía de innovación que nos parece pois, que é unha cuestión clave. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei,
Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. A preocupación e a prudencia están a marcar a reacción de 3 das principais cooperativas da denominación de orixe Rías Baixas ante a nova política arancelaria dos Estados Unidos. Estamos máis ou menos comercializando como viñamos facendo. Ahora mesmo hai unha situación un poquinho de inquedanza, de prudencia tamén, e ver como ao final se desenvolve isto, non? Porque, bueno, pues como sabemos todos, un día hai unhas novas, outro día hai outras. Non estamos en absoluto tranquilos, non sabemos con que nos vamos a despertar mañana. Primero eran 200%, despois el 20%, ahora el 10%, e non sabemos cuánto va a durar e cuánto puede cambiar. Aquí o que predomina é a incerteza, como non sabemos o que vai a suceder mañá, nin que medidas se van a tomar, nin se van a desaparecer, aparecer ou ter outras novas, é un pouco difícil de xestionar. No caso de Martín Codax, a cooperativa cambadesa xa ten en terra estadounidense 400.000 botellas dos seus viños, ou o que é o mesmo, a contía necesaria para abastecer os mercados ata case a tempada do Nadal, situación que lles dá certa tranquilidade a curto prazo. En primer lugar, agradecemos la actitud de nuestros importadores, ¿no? Que son en definitiva los que pagan el arancel. El arancel se paga cuando llega allí la mercancía, ¿no? Y nuestros importadores de Estados Unidos, todos, hace semanas, hace más de un mes, que tomaron la determinación, la decisión de llevar todo el producto que tenían preparado para toda la campaña de verano, como todos los años, en esta época del año. En ese momento, fijaros lo importante que es, porque ellos podrían haber, era cuando se hablaba de incluso del 200% de arancel, pero ellos decían, no sabemos lo que va a pasar, lo que sí sabemos es que no podemos dejar las estanterías vacías de Albariño o de Martín Codax en Estados Unidos. Hemos invertido mucho y si las estanterías se quedan sin vino, lo lamentaremos en el futuro porque será muy difícil recuperar ese mercado. Y se arriesgaron y llevaron el producto. Diferente o caso de Paco y Lola. A cooperativa meañesa está pendente de pechar os acordos cos seus importadores. Así as cousas, están convencidos de que seguirán exportando a Estados Unidos. Nos o que tiñamos falado co distribuidor, parte del xa foi o ano anterior, a finales do ano pasado, parte está indo agora, e logo que teñemos falado co distribuidor para o que resta de ano e ver en que sucede. Probablemente vai haber que ter medidas de colaboración entre nós e eles, porque ao final estamos xuntos no mesmo barco, entón, en función do que haxa en cada momento, pois se nós temos que apoiar pois dun xeito económico ou alguma cuestión, é algo que teremos que valorar. Nós ainda seguiremos exportando este ano, mais o que ven, os consumidores americanos seguirán consumindo. Probablemente se reduza o volumen de botellas que exportemos, pois se se incrementan os aranceis e o consumo descende, pero é algo que temos que ver, non o sabemos. Iso sí, ante este escenario de incerteza, a Adega aposta por traballar no impulso doutros mercados. Obviamente o que facemos estamos tratando de impulsar noutros mercados ou en outros mercados onde non temos presencia, ou si temos presencia, pois nun caso se incrementala e noutros pois ver de ampliar o conxunto de cestos nos que distribuir os ovos. Ademais, Paco y Lola ten mercadoría retida en aduanas pendente de poder entrar en territorio de Estados Unidos, situación na que están algunhas das empresas que se adiantaron a realizar envíos antes da entrada en vigor dos aranceis. Solucionar esta situación é unha das prioridades da Adega. Nestes momentos, a primeira é resolver pois que eses contenedores que temos próximos a chegar a Estados Unidos poidan entrar e que estén, bueno, como se decía, pois libres dos aranceis, posto que a medida non afectaba a aqueles que se cargaban antes de que entrase en vigor ou que estuvesen nese momento pois viaxando. Aquí o único que nos toca a nos é mirar paso a paso e mirar que o que está sucedendo en cada momento, porque cambia cada momento, entón é un pouco difícil dicir que decisións se van a tomar con relación a este mercado en concreto. Tamén están expectantes en Condes de Albareia, aínda que aseguran que polo de momento non notaron os efectos desta guerra comercial da administración Trump. A nivel comercial, pois non estamos sufrindo de momento excesivamente, pero hai certa preocupación e bueno, vamos a ir vendo como se desarrollan as cosas.
A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. As adegas confían na fortaleza do posicionamento do albariño. En Estados Unidos, os Rías Baixas compiten na categoría dos viños premium e son brancos de importación máis vendidos. Lo que más nos preocupa en estos momentos ya no es el arancel, porque hemos superado en el 2019, en la misma administración Trump nos puso un 25%. Y lo superamos. Tuvimos un momento en el cual vendíamos un poquito menos, Martín Codas y todo Rías Baixas, no afectaba a todos los vinos por igual y entonces perdíamos competitividad respecto a otros vinos, pero sin embargo, con el tiempo, el consumidor americano, que cuando consume vinos de importación, no es un vino para todos los días, es un vino excepcional, pues no le importa pagar 3 o 4 euros más o dólares más y decidió seguir bebiendo porque le merecía la pena seguir bebiendo albariño, y hoy vendemos mucho más de lo que vendíamos en el 2019, a pesar de aquellos aranceles. Estes aranceis do 2019, a crise económica do 2010 ou a causada pola COVID foron algúns momentos difíciles pros mercados que Rías Baixas superou. Así as cousas recoñecen certa preocupación polo impacto que esta guerra comercial pode ter na economía mundial. Arancel o sin arancel, si la economía en Estados Unidos hay una inflación, incluso hay una recesión, como anuncian algunos economistas, pues eso iba a repercutir también en nuestra demanda. Pero ya no solo en Estados Unidos, en el resto del mundo. Nosotros exportamos a más de 60 países. Estados Unidos es nuestro principal mercado, pero exportamos a más de 60 países. Si el resto van bien, nosotros estaremos encantados y podremos vender allí. Es verdad que ahí tenemos mucho recorrido, porque durante estos años no teníamos, a día de hoy no tenemos albariño suficiente como para abastecer toda la demanda que tenemos. Entonces, en estos momentos, si algún mercado sufre, como tenemos una buena diversificación de 60 países, pues venderemos más en esos otros países, ¿no? Pero claro, si toda la economía mundial, como parece ocurre esta semana, se va a ver repercutida, tendremos problemas en todo. Entonces, evidentemente, sí estamos preocupados. En canto ás axudas anunciadas polo Goberno estatal, dende Martín Codax confían en que contribúan a modernizar e digitalizar o sector. Parece que muchas de ellas pues van a ir dirigidas precisamente ya no solo a la promoción, que ahí están más las ayudas europeas, pero también hay otras locales para no terceros países, sino para mercados, como puede ser, nosotros tenemos también muchas ventas en el mercado interno de Europa, de países nórdicos, de Países Bajos, etcétera, y lo vamos a necesitar mucho, pero además creemos que es el momento de modernizarse, ¿no? Y para ello buena parte de estas ayudas están pensadas en la digitalización, que es importantísima para el sector. Las bodegas nos estamos digitalizando, pero es necesario también digitalizar la viticultura para tener también un manejo más racional y más acorde y también más eficiente, y también la digitalización de la red de distribución y de la hostelería, que nos permita estar interconectados para optimizar y muchas de esas ayudas. Hoy no concebimos una bodega que no esté en el camino de la digitalización, y todas estas ayudas, por supuesto, que son bien recibidas. Nosotros ya participábamos en el último PERTE, precisamente con todos los proyectos orientados a la digitalización, y estas nuevas ayudas parece que también van orientadas ahí, por lo tanto, sean bien recibidas. E reclaman que os trámites para as achegas que se poñan en marcha teñan unha menor carga burocrática. Hay ayudas de la Unión Europea, como son la OCM, las ayudas de promoción de vinos en terceros países, que nosotros hemos utilizado y gracias a eso estamos donde estamos, pero es verdad que las administraciones en general han de cambiar la manera de trabajar para ser competitivas. Yo creo que Europa tiene que despertar y no puede ser tan burocrática, tan difícil, con tantas dificultades, tantas trabas para la solicitud, para la aprobación y para el control. Ha de basarse más en el modelo anglosajón de si alguien tiene una iniciativa, deja que lo haga, después contrólalo, vigílalo. En definitiva, aligerar todo lo que es la burocracia europea, ¿no? Y aumentar los presupuestos de todas las administraciones para la promoción en Estados Unidos e en terceros países. O estadounidense é o principal mercado internacional para a denominación de orixe Rías Baixas. Na última campaña comercializáronse 2,8 millóns de litros e os seus viños están entre os brancos de exportación preferidos polos consumidores.
Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Syngenta. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición.